Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel, o ano 2022 do Churi. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é a Mal de Olho. Feliz 2022, Maldeollers. Este é o vosso podcast galego e galego de terror favoritos. Como sempre, eu estou, son Pineda e estou, como sempre, con Miguel e con Mother. Moi boas. Que tal, Churi? Dende longe. Moi ben, aquí, dende a Mir, grabando. Pois nada, primeiro programa de 2022, aniversario do noso primeiro programa de moitas cousas para conmemorar hoxe. Infelizmente non podemos conmemorar sermos orixinais porque resulta que un outro podcast galego se nos adiantou co temática de... Pero bueno, nos traemos máis filmes neste especial. Era la madre de psicosis, pero iso, bueno, mesmo que estamos a facer. Nada, para este ano o especial, o Summer Special, nada de slashes ni tal. O sea, 2022 será este. E así nos quedamos nos patentes. Bueno, hoxe, como comentábamos, estamos grabando unhas circunstancias un pouco especiais, porque non temos a Churi connosco. Pero bueno, aí podemos metela do computador e probablemente responda a cousas como a destempo e por sopladoras e nada. En todo caso, o resto do programa é normal. 2021 era isto, de acordo? O sea, filmes que do pasado que falaban do futuro 2021, ¿no? En que acertarían, en que errarían. Veremos o segundo bloco deste programa, pero antes de chegar aí, soa como sempre esta melodía. A sección do Dilo. E o Dilo comenta o programa, o sexto programa desta terceira temporada, que dedicáramos ao filme a esa extraordinaria obra de arte chamada Virus. E o Dilo dice: Boas, Maldeollers. Hoxe na sección do Dilo explicaremos como o apalpador non deixa castañas o trío Maldeoller por facer refrits con menos dun 3 en filafín, ¿no? Hoxe a sección vai ser pequena, que ando de ferias e as ferias son sagradas. Mas ainda así explicarei porque as series son un xénero menor e o humor amarillo unha obra de arte. Como ben sabedes, queridos Maldeollers, esta é unha das miñas frases máis famosas e celebradas. Moitas veces esta frase terxiversada por esa xentalla autodenominada amantes das series e citanme dicendo, en ton socarrón, que as series son unha obra menor ou cosas similares. Eu sempre falo de xénero e reafirmo o menismo, pois a longametraxe é o formato rei, o formato ideal para contar unha historia, mas hai que saber facelo ben. Cando unha boa historia é contada en hora e media, conta o que quere da forma caída, a obra fica redonda e brinca.
Pola contra, as series, ao igual que outras obras menores como as curtas ou as mediometraxes, non acadan ou superan a duración das longametraxes as cuales lle conferen cando estas están ben feitas. Aquí o tema das vírgulas non o estou controlando nada. Unha obra de obra completa e genial. Se o trasladamos á literatura sería como comparar o relato ou as novelas seriadas coa novela, aínda que todos sabemos que literatura o rei é o ensaio. Polémicas declaracións. Podríamos facer un programa. Por outro lado, Humor Amarillo, sendo unha obra dun xénero menor, moi menor, pois é un concurso. É unha obra de arte, e iso débese a que revolucionou os concursos, mudou o paradigma destes. Debido a súa xenalidade, foi imitado en múltiples ocasións, mas sempre, con moita menos cualidade e bastante menos humor. E falando de cousas non xeniais, falemos de virus. O mellor de todo o barco, sempre que aparecen barcos nos filmes, o mellor de todo o barco, sempre que aparecen barcos nos filmes, ponto positivo. Que aparecen par e tal, 2 pontos. O peor non sabería dicer. Coincido coas vosas críticas. Simplemente comentar que cando comezan a aparecer os robots asesinos, eu estaba pensando todo o tempo no robot de cortocircuito. Isto já foi comentado aquí. 25. Ata o próximo programa, de hoy. Gracias, Odilo. Bueno, pues graciñas. Odilo, pero atención. Porque, claro, Odilo nos viña con un programa de atraso e agora, como estivemos un tempo sen facer nada, pues nos puxo a día. E comentou-nos tamén o programa dese antes e depois do cinema, que é Black Christmas 2019. E Odilo di o seguinte: boas maldeolles. Hoxe na sección do Odilo recordarase como o sionismo é que move os fíos de Hollywood. Odilo se nos pon aí un pouco conspiranoico. Pois sí, supoño que non é algo que colla por sorpresa ao astuto público maldeolle. Até nun refrit baseado no Natal, festa que estía non celebrado polo culto xudeu, o sionismo ten que deixar a súa pegada para dicir, como bons supremacistas, que eles están aí. Un exemplo explícito disto é cando a rapariga da copa menstrual, sen vir a conto, fai alusións a que ela celebra o Hanukkah. A verdade que non cheguei a tanto, só me quedei en cosas máis superficiais, como que o personaxe desa señora non pinta. Mas tamén há moitas chiscaderas simbólicas, como a da batalla final onde a rapariga das trenciñas vai lutar contra o mal sobrenatural armada con unha menorá, un candelabro, o candeiro este de 7 brazos que simboliza a primeira vez que os xudeus conquistaron Xerusalén. Por certo, este símbolo a día de hoxe é o emblema oficial do Estado terrorista de Israel. Sí, había eso, sabía que estaba ligado ao xudaísmo, non sabía ben que era. Mas bon, estes detalles sionistas son simplemente pequenas eivas dentro dun filme fallido. Magua, pois semellaba comenzar ben mostrando o unicornio de cristal en primeiro plano, querendo ter un xesto de complicidade co espectador máis veterano, e ademais utilizando linguaxe fílmica. Oh my god! Desgraciadamente, a seguinte estrea boa será cando volte a aparecer o unicornio en acción, xa caso o final do filme. Resumindo, guión con buratos, consideración sobre que o espectador ten poucas cualidades cognitivas e pouco respeito por un filme clásico de culto. Por certo, aínda que xa o comentou Pineda, vendo o filme, eu tamén pensei en Slumber Party Massacre, obra que sendo tamén un slasher realizado por unha muller, dá unha visión feminina e feminista bastante máis clara e inteligente que esta perfecta. Até o próximo programa, os maldeolles. E lembrade non apoiades o Estado sionista de Israel. Boicote. Bueno, graciñas, Odilo. Esta chamada acción e tal, Odilo. Bueno, concluir neste primeiro bloque, sí, introductorio. Vos tamén pensades que hai un formato ideal ou un formato rei ou... Non. Bueno, son diferentes medios, en realidade, non? Sí, eu que sí, por exemplo, nas longas, e iso sí que o noto bastante agora. Unha longametraxe, se dura máis dunha hora e 20, ten que ser por algo excepcional. E eu creo que agora sí que se tende a alongar moito máis. Sí que subiu a media de duración dos filmes. Vimos moitísimo nestes Sitges, por exemplo, que había moitas que lle sobraban como mínimo media hora e que daría
boas pelis menos aburridas e con máis ritmo que eso durando case 2. Sí, hai moitas veces que dá a sensación como que non hai tampouco, pues, unha hora e 20 xa contabas ben, incluso con menos. Claro. Bueno, para que prolongar tan pouco a historia non o demanda, non? Eu, para mí, punto positivo xa de entrada é que dura unha hora e 20, que é o que se supón que debe durar unha hora. Agora, non sei, se me dis, que sei, hereditario, non sei que, bueno, pues, esa ya perdones, porque, bueno, pero, non sei. A ver, eu mesmo na literatura, incluso, joder, hai relatos que me emocionaron moitísimo, de 6 páxinas, pues, non sei, non lle esquito mérito, pues. Non sei, claro, non sei, a ver, se a historia me emociona, xa está, con eso doume por satisfeito, vamos. Digo, por seguir coa polémica. Pois, non sei, eu, de feito, bueno, eu creo que ten, sobre todo no cinema, e, bueno, é todo tamén, non? Que ten máis mérito, incluso, por exemplo, no caso dos relatos curtos, non? Ou unha curta, non? Sintetizar algo en tan pouco tempo non debe ser fácil, non? Porque nunha hora e 20 pois está, non? O camiño do herói, non sei que, o universo de non sei cuánto, a trama de arco, o punto de non sei cuánto, pero en 5 minutos como que eso. Sí, claro, eso ten que ter outro ritmo, pero igual que nos anuncios publicitarios que son sempre planos curtísimos, moi rápidos, moito cambio, bueno, como cos videoclips, ti realmente queres meter unha historia ou transmitir unhas sensacións para un produto, nos anuncios, eso o no mínimo tempo posible, porque, claro, cada segundo é pasta. Entón, é que son diferentes formatos. Sí. O tema é sendo igual formato, que ti sexas máis sintético, que teñas unha historia máis traballada, que teñas algo que contar e non estirar de modo vacío, que pasa moito. Sí, eu creo que o mal é máis un pouco eso, ¿no? De prolongar demasiado o asunto. E eu creo que nas series o problema fundamentalmente nas series de terror é que eu creo que o terror non sei se acaba a funcionar moito en serie, ¿no? O sea, que dicir, e non falo de series antolóxicas onde cada episodio claro. senón digo na que hai unha historia e se vai de inicio a fin por cada capítulo, ¿no? Gústame, a mí no mínimo gústame entrar nese tipo de series. Sí, bueno, temos, por exemplo, o exemplo de American Horror Story, que sí que nas tempadas que hai como que desvelan moi ao inicio pois o componente sobrenatural, estas cousas. Moitas veces xa os máis moitos capítulos que ti xa os comezas sabendo máis ou menos todo o que vai pasar, todo o que está a pasar, pero que os personaxes quizáis descoñecen, e quítalle un pouco. Nunha peli tipo de estirar un pouco máis dese suspense, dese facer preguntarlle ao espectador que vai pasar. Bueno, nunha serie depende como a trates, pero pode ser máis complicado, máis complexo, e pode ser máis fácilmente que tire ao espectador fora. A ver, tamén hai moitas series que van co tema das audiencias e tal, non? De non hai unha historia pechada, non? Digamos, que a medida que avanza, pois se pode ir estirando por mor do éxito que teña ou tal, entón sí que aí pois hai como máis cachondeo, non? Por vender. Pero series, por exemplo, como Hill House e tal, joder, penso que hai unha historia moi ben preparada, non? E que sí que está ben separado por os capítulos e tal, pero vamos, que non son a maioría, claro. E sempre son, pois eso, non? Mais ben miniseries pois pechadas ou xa non falo de series de 8 temporadas, 20 episodios, que eso xa, pois, xa é outra historia. Bueno, en calquer caso, o debate está aí, como xa sabedes, estamos en Twitter, Facebook, Instagram, estamos en Letras, non sei se pode debatir por aí, bueno, deixo cair, e na propia página tamén podes comentar, e no propio libro, claro. Nada, eso. Mal de ollas, existe un formato
superior a outros e por qué. De tanto nos despedimos este bloco inicial para pasar a falar de como sería 2021 no pasado. Maldeolles, seguimos neste programa primeiro de 2020. O primeiro de 2022, pero xa podo consultar aquí directamente 8 da terceira temporada. Van 3-4 programas que non temos moi claro. Sí, esta terceira temporada estamos un pouco perdidos, ¿eh? Como non o facemos cada semana, se nos perdemos aí un pouco a noción do... E que levamos 60 e pico programas, non? Ou incluso 70. Non unha coña. 60 e 10. Temos que, cando cheguemos ao centro, temos que facer algo especial. Temos que facer o acampamento sinistro este de Galloso. Cando xa non haxe COVID e non haxe restricción. Se eso pasa. Con máis malos e a linterna enfocándonos a cara desde abaixo. Pois sí. Pero bueno, o tema de hoxe, o tema deste 8º episodio da terceira temporada é 2021 era isto. Eso. No pasado se fixeron filmes situados no futuro e este futuro era 2021. Acertarían, non acertarían? Bueno, pois é probable que algunhas non vayan moito lonxe porque as primeiras que vamos falar son do ano anterior, de 2 anos antes.
non? Falan de tal, non? Entón, pois, vamos comezar. Entón, indo a 2019. 2019 hai un filme que se chama Long Shot e que isto ten toda a pinta de que a viste tú, non, Miguel? Sí, a mí tocou alguna que... Vaya por Deus! A ver, Long Shot é unha comedia chorra, unha comedia romántica na que, bueno, no elenco aparece nomes como Charlize Theron, Seth Rogen, que é un cómico estadounidense, que aquí, bueno, non é que se xa moi famoso aquí, fixe cosas, pero aí como que é máis famoso porque aparece en programas de comedia, de humor. Vale, pois a peli fala dunha... Se fai moito filme de chuche. É que nin dá pa chuche, é dicir, é unha comedia romántica. Sí. Non digo o Seth Rogen, que sempre sae fumando porros en os seus filmes. Sí, a mí non me fai especialmente gracia. No, a mí non me fai gracia tampouco. Pero bueno, Charlize Theron, máximo respeito. Sí. Pero bueno, a veces tamén se presta para estas cosas. Bueno, a veces, moitas veces, en realidade. Bueno, entón que vai isto de Long Shot? Vale, isto é unha tipa que é política e como vicepresidenta dos Estados Unidos. Bueno, pois eso hai un evento no que, bueno, ela pode optar a ser a primeira presidenta dos Estados Unidos. O tema é que, claro, para preparar os seus mítins e tal, contrata a un periodista que coñecía do instituto, que é un tipo que fai digamos, un periodismo de denuncia moi agresivo con insultos, sí, palabrotas e tal, como moi controvertido, moi criticado tamén por él. Un pouco pide axuda para que estes meetings sexan máis pretos da xente. Entón o leva a todas partes. Claro, o tipo é un personaxe, pasanlle cousas moi divertidas, vale? Cómicas. Moi cómicas ou pretendidamente cómicas, aunque non sempre sexa así. El tipo, claro, ten unhas pintas así como vai con Yonki Chandal, con gorra e tal, e está no medio destas festas de alta política e tal. Sempre pasan así algunhas cousas. O que pasa é que, por suposto, a ela comeza a gustarlle un pouco. El sempre estivo enamorado dela. Ela fora a súa canguro, coidaba del cando era neno. Como que sempre o ativo como a rapaza da que con seu amor platónico, digamos. Ali, pois eso, con roces, con algunha situación de perigo na que escapan entre os dous, pois a protege, este tipo de comedias, ¿no? Pertencen a mundos diferentes, pero que se acaban superando todas as dificultades porque vamos a familia. Sí, claro, básicamente eso non ve seguir dende o inicio. E entón isto rodado en 2019, que día exactamente 2019? Porque tampouco se pode digar moito, ¿no? Porque realmente, claro, é algo está contado dende o presente. O que pasa é que, por suposto, un par de anos despois ela consegue ser unha presidenta. O sea, en 2021, digamos, a grande novidade é que hai unha muller primeira presidenta de Estados Unidos. Exactamente. É que ten un primer cabaleiro, non? Primeiro damo, non? Sí. Que, como por suposto saquearon o ordenador do tipo, porque, claro, a convertirse en unha persoa pública, pois van a intentar sacar os trapos sucios dela, porque ela parte quere denunciar uns chanchullos que hai entre o actual presidente e un empresario, que ese actual presidente é Bob Odenkirk, que do Sol. Sí, de Better Call Saul. Este empresario é Andy Serkis, o Gollum,
Dos Señor dos Anéis. Nada, bueno, pois eso, entón hackean o ordenador dele, ven como está a masturbarse diante cun vídeo dela e non sei que, ela dá a cara como guardado, non? O do Depo. Bueno, eso, prevención. No, isto... Se isto chamase 2021 era isto, que podía chamarse Especial Chuches, Volumen 2. Que coidado, Sí. Cada volumen que... Bueno, alguma cousa máis a comentar de Long Shot? Pois, pouco, é dicir, sí que non vou decir que sí que ten puntos divertidos. Non costa vela, tal, non se fai... Porque, digamos que tira máis da comedia que do romance. Entón, bueno, a ver, tipo ves vela e quizás botas unhas risas, pero é o que parece. Non dá pa máis. Bueno, pues este é o 2021 que se prevía en Long Shot, e non nos temos que ir moi lonxe porque ficamos no ano 2019 para falar de outro filme que se chama Tenki no Ko, o Weathering with You. Esta non sei que ten. Eu tamén. No? Vale, este é un anime japonés. Creo que para ser anime ten que ser japonés, se non me equivoco. Eu creo que pertence un pouco a cultura japonesa, non? Pero igual, non sei, Corea non nos fan. Entendi. Claro. E que pasou neste anime? Pois, a ver, é un anime que é bastante interesante dende o punto de vista estético da fotografía, ten uns planos moi espectaculares, ten un traballo de luz que é a hostia increíble, pero é demasiado longa. Bueno, se mencionar que quizáis é un anime un pouco insenuo, infantil por momentos. Igual é longo porque está baseado en un manga, non? Non, sei. Sí, está baseado en un manga. Vale, pues igual intentaron meter todo o que pillaron no manga, sabes? E se les fixo extenso. Sí, pois, bueno, eso, o tema é que unha rapaza, bueno, o prota é un rapaz que escapa de Tokio, non sabemos moi ben por qué, pero, bueno, que ten algo que fuxe dos pais e tal, non o chegamos a saber. Entón está en Tokio, pois, ca pouca pasta que reuniu, está, pois, intentando sobrevivir, incluso chega a dormir nas rúas, vai intentando comer o pouco que pode. E nunha destas está nunha hamburguesería, un McDonald's, creo que foi, no que traballa unha rapaza que ela reparou en que el levaba 3 días sen cear. Entón ela invita ya unha hamburguesa. É como que, bueno, el quedase coa tipa, que parece moi guai e tal, moi amable. Logo, el consegue un traballo nunha revista como de sucesos paranormais, con conspiranoia e tal, porque un tipo no barco no que fuxía de Tokio, despois dunha treboada, el casi cae pola borda e un tipo o rescatou e deulle unha tarxeta. Entón este rapaz chama a este tipo que lle deu a tarxeta, que lle traballo e resulta que este Salvador deu unha revista que realmente é na súa casa, está coa súa sobriña e entre os dous escriben aí, é todo como moi tes un par de ordenadores chegan a uns casos nos que parece ser que hai alguén que é capaz de dominar o tempo, que rezando pode deixar de chover. É dicir, a rapaza Sol ou algo así, que é a figura, que é como unha figura histórica que ven dunha tradición que aparece moitas veces en relatos. Pois, que pasa? O que estades a pensar, esta rapaza que invitou a hamburguesa é unha delas, que, claro, entón ela estivo a piques de estar obligada a ser prostituída ou algo así, el a salva.
Entón, bueno, están entre os dous, a rapaza tamén ten un irmán pequeno, pensan o modo de como sacar pasta. Ela confésalle estes poderes que ten, ela, pois, bueno, el di, vale, pois, imos facer así un anuncio, fan un cartaz con dibuxiños en plan menos pequenos e poñen en internet. Se queres que deixe de chover, chámanos, porque E claro, ao principio eso chama a xente xa desesperada, porque eso é non crible. É dicir, en plan, os primeiros traballos que teñen é de xente de, en plan, mira, eu xa non sei que hacer, necesito salvar isto, se o facer xa como última opción ou a contratar a alguén para que rece deixe de chover. O tema é que o consigue, comeza a ter unha certa fama. Sí. O que pasa é que cada vez que ela modifica o clima, revírtelle dun modo negativo. Bueno, hai como unha intrahistoria dun universo que está entre as nubes, que é como un océano, uns peixes así, bueno, como unha especie de medusas, pero con forma de peixe. Eso, deste punto de vista, sí que é moi guai esta fotografía, este efecto artístico. Sí, o concepto de usar. Está moi ben, pero claro, logo comezan a estirar demasiado o tema. A última parte da peli, porque eles son menores de idade, neste momento no que o rapaz salvaba a rapaza de estar ir a prostituirse, pois o tipo encontrara unha pistola, utilizar, así, disparando ao ceo, a poli está intentando localizar. Entón, a última parte son eles, co irmán pequeno, fuxindo da poli e tal, faise un pouco tedioso todo ese tema. Bueno, o 2021 que deseña este Weathering with You Tenkinoko. Pois, despois desto, xa no último intre da peli, pois é como un tempo despois, a eles os deteñen e tal, ela pois como que desaparece, fúndese coas nubes, porque ese o que revirte negativamente, que ela vai desaparecendo cada vez que vai. Entón, cando ela desaparece, en Tokio non deixa de chover nunca máis. O sea, que hai unha catástrofe ecolóxica en Tokio. Sí, está totalmente inundado. É dicir, sai en 2021 no que desaparece prácticamente, só hai moitos planos que ves como están os rascacielos que sí que asoman por encima do nivel da auga, pero que o resto está todo fatal, que teñen que acomodarse un pouco máis con ese momento. Bueno, xa é un acontecimento eso, ¿no? Sí, bueno, un cambio climático, quizáis non ian desencaminados, tampouco moi difícil porque foi un pandemia. Xa, que aventurarse no pasado, o sea, no futuro, ¿no? Vamos a facer un filme futurista. O próximo ano. Vai estar inventado no próximo ano. Claro, non é futurista, en realidade, simplemente que pasou un par de anos despois. Pero non. Sí. Bueno, pues abandonamos o ano 2019, pero non vamos moito máis longe, ¿eh? Porque en realidade vamos a 2017. E penso que vai falar outra vez Miguel, porque temos Carnage Swallowing the Past. Sí, a ver, isto é unha cousa... Isto Carnage Swallowing the Past é como masacre, tragando o teu pasado, algo así, ¿no? É un falso documentario, en realidade. Un falso documentario feito no ano 2060 e pico, no que a sociedade vegana falan durante todos os anos da historia de como se trataban os animais, de como comían a carne, de como os tiñan encerrados nestas macrogranxas tan de moda. Entón, eso, vemos unhas escenas dese futuro que é presente neste documentario, creo que era 2067 ou algo así. Bueno, 50 anos no futuro.
comezan eso a explicar como estaban animais encerrados, como a xente desayunaba bacon, claro. Aí ves que a xente estaba escandalizada, porque... Os señores do futuro dicían, joder, como facen? Claro, sí, tal cual. Era en plan que facían matanzas dos nosos irmáns animais, claro. Entón, bueno, eso van facendo un repaso bastante interesante, ficcionado de algún modo, pero en realidade sí baseado no que está a acontecer nas industrias alimentarias humanas. E cando chegamos ao 2021, sí que hai un evento que vai cambiar, modificar para sempre este... O sea, o 2021 que fala este filme é un momento, digamos... É un dos momentos, sí, porque vai facendo un repaso de diferentes anos. Entón, no 2021 o que pasa é que hai, ollo, unha pandemia mundial. Bueno, acertaron. Vamos. Vale, primeiro acerto Sí, pero non só ese acerto, porque esta pandemia é provocada porque alguén comeu un animal un morcego. No, creo que neste caso sería un cerdo ou algo así. Un virus mutou e cargouse a moitísima xente. Entón, dende ese evento xa pensaron millor no de comer animais, porque a xente tiña medo e empezaron todas as políticas a intentar parar esa pandemia. Sí, esa pandemia, ese exterminio animal. E a partir de aí, pois, comezan a contar como cada vez que os políticos do mundo e todas as políticas van orientadas a que ao benestar animal e sobre todo a deixar de comer. Ata que non hai negacionistas nin... Sí, bueno, claro, porque o contan ben, non é excesivamente entretido, a verdade. Isto que é? Eu, poñería nun por iso, porque non é moi entretido. É curioso por algunhas das cousas que van pasando e tamén por moitas cousas que sí que de algún modo si estamos a facer, depende de como o conten, pois quedamos retratados ou non. Sí. Claro, eu poñería nun en realidade, sí. Porque, é curioso, interesante, e sobre todo para xente vegana e tal, seguro que sería algo moi reivindicativo e que afirmaría todo o que pensa. Pero eso, non... acaba por facerse longo. Carnage Swallowing the Past. Para mí un Vale. Bueno, pues depois de Carnage Swallowing the Past de 2017 vamos outros 3 anos atrás. Neste caso vamos ao ano 2014 para falar un filme que se chama Transcendence. Esta penso que é túa, Churi, non? Sí. Vale, pois nada, esta teño que dicir que cando a vin estaba así algo pocho, porque non contei antes, pero estou así confitado na casa dende primeiros de ano, porque claro, puseme a ver estes filmes boísimos e collín o bicho, pero baixei as defensas completamente, non? Entón, nada, pois era o que dicía Miguel, o máis cruel, pois sí, non? O aniño que levo, aparte estive uns días que non podía, dormindo noutra habitación, con mascarilla na casa, sen poder tocar a miña filla, nin nada, entón, foi así complicado, entonces, claro, dixen, vamos ver estes no cinema, non? Vamos ver estes peliculóns, non? Pois eso, Transcendence, con énfasis no de trash. 2014, un filme, a dirección é de Wally Pfister, que é director de fotografía de Christopher Nolan, non? Do Cabaleiro Escuro e Orixen e tal, que diste, a priori, pois pinta ben, non? Aquí nada, pois decidiuse a facer o seu
o seu filme e tal, e nada, plantexou facer pois unha nolaniada, non? Así unha cousa moi pretenciosa, e de que vai isto, non? Pois vai de que Johnny Depp, o Dr. Will Caster, non? É un investigador sobre a inteligencia artificial, e ten un proxecto, non? De facer un superordenador que teña como sentimentos, pero claro, ten moitísimo éxito, non? De feito, bueno, é curioso, nunha das ponencias que fai, asiste a súa ponencia Elon Musk, non? Que está ali vendo todo o rollo, e claro, é tan famoso, non? Que hai unha especie de movimento de peña que son antitecnoloxía, non? Perdón, e atentan contra él, non? Péganlle un tiro e tal, bueno, xusto a bala, pues, non me lembro que sustancia ten, non? Que ten veleno e tal, entón el pues, vai morrer nun prazo dun mes ou así. Entón a súa muller e compañeira de traballo, non? Que está interpretada por Rebecca Hall, o seu mellor amigo, que é Paul Bettany, pois toman a decisión de conectar o seu cerebro a computadora para intentar salvar a súa consciencia, non? E tal. Que pasa? Que isto, claro, bueno, anda por aí Morgan Freeman tamén, no típico personaxe cansino de Morgan Freeman. Está Cillian... Xa vin de todo, non? Esta vida e tal. Joder, é que sempre fai o mesmo. Eu, de verdade, que... o sea, non sei. Eu estou fartísimo, sabe? Pero bueno. Está Cillian Murphy tamén por aí, que bueno, é un actor que sí, que me mola moitísimo. Penso que está aquí super desaproveitado. Total, que a historia se vai de madre, non? E claro, a intelixencia comeza a dominar, non? E hai un momento que di, xa controlo todas as cámaras de vídeo do planeta, non? E tal. E claro, está o debate de que ela quere conservar a inteligencia artificial esta activada, non? Porque, ao fin e ao cabo, é a súa parella, non? E tal. Entón, ese é o debate do filme, non? Que non tira nin para un lado nin para outro. A todo isto comeza a crear unha especie de exército, non? Que de humanos como mellorados comeza a dominar o clima do planeta, o sea, é unha cousa tolísima, e acaba habendo unha especie de batalla no medio do deserto entre, non sei, 10 marulos contra outros 10 marulos, o sea, eso, se supón que é un conflicto super global, non? E tal, pero bueno, é algo que pasa aí no deserto entre 4 gatos, e nada, peca de hiper mega pretenciosa. A historia podía estar guai, se foran... que se centraran máis en alguna das tramas que abre o filme, non? E tal, podería estar incluso mellor. Johnny Depp, eu tampouco que non son moi fan de Johnny Depp, e aquí está, pois, aí para pagar facturas, chega ali, pon o cazo, di que teño que dicir, digo, e chao. Entón, bueno, o filme é iso, non? Intenta ser un pouco nolaniano, nada, penso que tivo un presuposto de máis de 100 millóns, que, bueno, unha boa cantidad de diñeiro. Penso que se foi todo prácticamente no elenco, non? Algo nos efectos especiais. Bueno, para min é unha prevención. Sí. Entón, o 2021 deste Transcendence, hai inteligencia artificial, hai unha guerra ante 4 matados no deserto. Sí, básicamente. E existe unha cousa parecida a Skynet, digamos, non? O sea... Sí. Claro, entón o rollo é ese, non? Ese debate de hai que desconectar a esta inteligencia e polo tanto, o meu compañeiro, non? Digamos que a protagonista real do filme é Rebecca Hall. Grande, máximo respeito, eh? Sí, é unha actriz que me mola bastante. Sempre, e non sei se vistes ademais a última que fixo de terror, esta de a da casa, sí, non a vin todavía, teño ganas, esa sí que teño anotada. Medio filme ela, o sea... A mí ela gustoume, xa comentar en outro programa, gustoume moito na de The Town, de Cidade de Ladróns, de Ben Affleck, que me pareceu un peliculón, ademais.
e aí o fai estupendo. E nada, e aquí está ben co que lle dan, claro. Vamos, para min é a protagonista, non? Pesa que no cartel sae o careto de Johnny Depp, non? Como superestrela, pois está aí o careto que ten no póster e o que ten todo o filme, o sea, o menos carismático que poda haber. Sí. Se nota que me mola Johnny Depp, verdad? Conste que ten algún bo papel, que non son un hater do seu traballo, de eso, Eduardo Manos Tijera, Tesoura, sí, xa atorei. Donnie Brasco me parece un peliculón, pero fai moito tempo que... Pesadelo en Elm Street. Sí, pero vamos, que iso, que eu penso que o mellor que ten xa ten moito tempo. Bueno. Entón, nada, eso, prevención e non sei, como proxección do futuro, bueno, pois non vexo similitudes. Vale. Bueno, pues Descendants, filme 2014. Vamos, apenas un par de anos antes, onde encontramos un filme que se chama Seeking a Friend for the End of the World. Procurando un amigo para o fin do mundo. Sí, pois basicamente vai vir. O prota Steve Carell, grandísimo. A quen probablemente lembren de Office. Michael Scott en The Office. Hostia, este ten algún papel dramático que ten por aí, joder, na de Pequena Miss Sunshine fai un papelón. En outra que facía, joder, que estaba con Christian Bale, esa non a vin, pero vin outra que tiña con Christian Bale, que agora non me sai o título, que vai sobre a crisis financiera e tal, e fai un papelón aí, pero espectacular. Vou buscar, para ver se vos digo cal é. E que moi bo actor, bueno, é un actor cómico, basicamente, pero sí que cando fai, pois, papeles máis dramáticos, está moi ben, porque é un tipo que sabe actuar moi ben, é moi, aparte das súas cousas cómicas, cando se pon serio, moi contido e sabe transmitir, sabe actuar moi ben. Nesta peli, ele é un traballador para unha empresa de seguros, na que vemos a Churi congelado. Non pasou nada. Na que, comentan polas radios, polas noticias, que vai rematar o mundo, así de crudo e así de... comeza con el e a súa muller que van no coche, e pola radio din que estoupou o cohete que vai a facer a misión, está como en Armageddon, de intentar desviar o cometa que se achega a Terra, pero que fallan, que están abocados á destrucción total. Entón, ao escoitar isto, a muller o mira e sai correndo do coche, ou abandona no momento. Eu vou pasar as minhas últimas horas contigo, ¿no? Exactamente. E claro, vemos situacións moi cómicas e absurdas, como que é un tomador de seguros, vaya ao traballo, e a xente chama en plan, pero isto me cubre cando hai un apocalipse. Sí, se queres, sí. Sí, hacer que vai reclamar depois. O que non precisa. Pois nada, entón, claro, un tipo destrozado e perdido, e obviamente, como moita xente, eso está, pois, suicidándose en unha sociedade. Pero vai traballar na mesma. Sí, porque non sabe o que facer. Porque se vai acabar o mundo, vou ir ao traballo. Sí, como vou intentar seguir facendo o mesmo e non pensar moito nestas cousas. E tamén ten unha traballadora que limpia na súa casa, que tamén segue indo a currar, pero podes deixar de vir, vai coa familia. Ela di, no, que estás a despedirme? Non, que pagas a que queras, non? Pois xa que peña máis triste. Sí, claro,
entre cómico e tráxico, por suposto. Taxicómico. Sí, por suposto. E nada, ten unha veciña que Keira Knightley, que, bueno, eso, que acaba tamén de deixalo co seu mozo e tal, e van a, bueno, eso, como que fanse colegas. Ela quere ir a ver a súa familia, os seus pais, que lles ten o mesmo cariño, pero, claro, xa non funcionan os medios de transporte. Claro, porque xa está todo o mundo ou suicidándose, ou volvéndose tolo, ou facendo as juergas, drogándose todo o que pode. Claro, vemos, digamos, a viaxe que fan eles dous, pois eso, intentando buscar el como que colle moito cariño a ela e intenta, pois, facer que cumplir eso de intentar xuntala coa súa familia. E, bueno, en todo isto, pois, claro, paran por aí, ven moitas cousas moi interesantes estrafalarias. Básicamente iso, logo, pois, namoran, el reencontrase co seu pai, ao cual adivinamos que un día e odiaba porque os abandonar e tal, pero o que pasa é que o pai ten unha avioneta, entón, pois, como que tragouse todo o que tiña para intentar levala ela co seu pai e o seu pai poder levar en avioneta coa súa familia. Pero non ten pinta de ser un filme bonito, non é? É bonito, pero é duro. É bonito, é divertido, é duro. É dicir, a min, das que vin, creo que a que máis me gustou é a que quizáis poría en recomendación. Sí que non foi un Fordiel no teu voz. Eso, en 2021... Acabou o mundo. Vale. Pois, bueno, non acertou. Xa non pasou. Xa non acertou. Sí, pero bueno. Aí está, sí que non foi en The World e... por certo, o filme era a gran aposta de Steve Carell. A gran aposta. E que aí comparte ademais con Christian Bale, Brad Pitt e Ryan Gosling e digo que é o mellor de todos. O sea, que o filme de Adam McKay que ahora sacou de Non mires arriba, non, que ten ese rollo de sempre tamén comedia dramática, está aí nese... É nada, actorazo. Bueno, perdón, isto quedou en recomendación? Sí. Guai. Min gustoume moito. Que guai. Pois aquí cometín un pequeno erro, porque digamos que a orden tiña que ser do máis recente, máis antigo, pero agora temos que dar uns cuantos pasos adiante, ¿no? Porque non coloquei ben. Así que pasamos de 2012 a 2017, o sea, vamos 5 anos de adiante, para falar dun filme filipino chamado Reciclo. Hostia. Esto é impresionante, de verdade. Eu vi o tráiler e foi como, hostia, pedazo chuche, esto pa min, non? Hostia, menudo despropósito de filme, macho. Sí, porque intenta tomarse en serio a sí mesmo, non? É terrible, o seña, que isto dirixe, bueno, eu non coñezo a ninguén, non? Dirixe Marc A. Reyes, no reparto está Ramón Bon Revilla Jr., Jenilín Mercado, Ding Dong Dantes, bueno, en fin, supoño que igual ali son superestrelas ou... Sí, son nomes normais en Filipinas, non? Imagino. Pero, hostia, ademais é que foi un pouco masoquista, porque non atopei nin con subtítulos, nin traducido, me papei... En tagalo. Sí, tío, é ben curioso o idioma, porque é unha mistura eso, de tagalo, inglés, español, é unha cousa loquísima. Bueno, a ver, o filme é ben... Que entendeste de ciclo? A ver, é que a historia é pim pam pum, entón, coas imaxes e ves o que están a facer, sabes, daste conta do que están falando, pero, vamos, isto é unha movida, pero, bueno, pois no 2021 houve unha invasión extraterrestre
A última resistencia da humanidade pois vive nunha especie de refuxio en Filipinas chamado Paraíso, e ali pois están pois os últimos humanos, non? Que fan hai unha especie de coronel do exército, non? Que está xa denostado, non? Que volve para aí, que é o protagonista, que é un tipo así ademais algo fondón, non? E tal, pero que ves que nas secuencias de acción é outro tipo, non? O que está dando chimpos por ali e tal. E claro, chega ali, non? E crea unha especie de robots gigantes, non? Isto saiu un pouco a posteriori de Transformers, non? E intenta ser... É que o filme... O sea, vi un pouco do tráiler e era un rollo Pacific Rim, unha moi así, non? Claro, que o filme é un pouco Pacific Rim, Transformers, Mad Max, non sei, Terminator, Matrix, Power Rangers, Los Goonies, non sei, unha tolemia da hostia, non? Entón, claro, pues hai uns humanos que colaboran cos terrestres. Tampouco me quedou claro moi ben por qué, que consiguen a cambio, non? Porque, entón, bueno, pues digamos que están como mutados, non? E teñen partes así cibernéticas e tecnolóxicas nos seus corpos e tal. E claro, por suposto, hai unha especie de batalla final pola Terra, non? E, bueno, é un delirio, é cutrísimo, e porque se toma super en serio a si mesmo, sabes, ten moitas coñas tontas, a imaxe que ten é como de, non sei, de como estar vendo, con todos os respetos, para o Chavo del Ocho e tal. Pero claro, é que o Chavo del Ocho non se flipa esa historia, non? É consciente das súas limitacións. Dá o que, o sea, o que ofrece totalmente... E aquí hai momentos que finxen cámaras lentas, non? Pero se están movendo eles así lentamente. Sí. Pero xa vi un filme neste programa, para este programa, que fai eso, non? Hostia, non, hai unha especie de xente aí noviña que vai en bici, en monopatíns, bueno, é que non podería dicir, non ten puto sentido, basicamente. ¿Tú crees que se hubises lexendado, doblado, sería sin ter sentido igual? Non, entendín perfectamente de que ia a historia. Logo meten unha rapaza que bueno, é cega, non? Pero de repente ten poderes psicolóxicos, hai parapsicolóxicos e tal, e fai desaparecer a xente, non? Se teletransportan, non sei, os efectos especiais son non sei, de aplicación de teléfono móvil, de verdade, se fai longuísima, pero longuísima, non? Porque ademais disto non, é hora e media, é de risas, non? Porque eu que sei, como Verótica ou algo así. Que va, isto é insoportable. E bueno, despois de esta descripción, pois dicir que é unha prevención, por suposto. Pero se podedes botarlle un ollo ao tráiler, que isto é un escándalo, vamos. Vale, entón, resumindo, o 2021 que deseña este reciclo non, claro. É invasión alienígena e señor e resistencia con robots gigantes e poderes. Vale, Sí, nada, hai uns robots dos malos que se camuflan, rollo de depredador, que ten de todo e non ten nada o filme, esa movida. Bueno, pues isto foi... Bueno, por suposto, os decorados da Resistencia, non? Todo así, moi cartón pedra, non? 4 escombros ventilados por aí, non? Un pouco de lume por aquí, de lume por alá. Eu, sabes, digo, non sei que presuposto tivo isto, non controlo tampouco como está a industria do cine de ciencia ficción en Filipinas, pero, hostia, isto, de verdade, o tráiler sí que é digno de ver, e xa. Os Filipinas sí que ten unha trayectoria de cinema, sobre todo de exploitation.
porque incluso norteamericanos e non sei que ian gravar ali porque a forza de traballo é super barata e tes aí como ambientes naturais, selváticos, desérticos. Pois nada, aquí están en 4 descampados, prácticamente. Xa, bueno. Pois nada, isto foi Reciclo. Bom, pois depois desta maravilla filipina, vou comentar a miña primeira. Temos que ir atrás, pois, varios anos, máis de unha década. Temos que ir a 2003 para falar de It's All About Love, ¿no? It's All About Love, que é un filme de, bueno, un señor dirixido, escrito, producido por un señor chamado Thomas Vinterberg, a quen tal vez lembren de filmes como Festen, como Kursk, como A Caza, como, bueno, tal... A última dos... sí, o dos bébedos e tal. Probablemente lembren a este señor de filmes moito mellores que este, ¿vale? Este filme, It's All About Love, conta ademais cun elenco bastante bon. No papel principal temos a Joaquin Phoenix, a que lembren probablemente de 1000 filmes e o último tal vez o de Joker e o de Hair e tal. A Claire Danes, que esta actriz que facía de namorada de John Connor en Terminator 3. Ten así un rosto moi peculiar e tal. E a Sean Penn, a que probablemente non vos soe absolutamente nada, pois tamén ten un papel aquí. Que vai isto que Sean Penn non sona de nada. Sean Penn, non, quen é? Pois a ver, It's All About Love, estamos no ano 2021, xa o futuro, a respecto do ano 2003, ¿no? E o personaxe que interpreta Joaquin Phoenix vai en avión a New York, creo que era New York, porque vai asinar, simplemente vai parar ali, o sea, vai facer transbordo no outro avión e tal, e vai parar ali para asinar os papéis do divorcio con, bueno, o personaxe, ¿sí? E nada, e entón chega ali, ele espera asinar os papéis no propio aeroporto, pero chegan uns señores así como moi tipo de seguranza ou así, ¿no? E non, que a tua muller quere que vayas que vexas antes, ¿no? O sea, que vayas ali, que ela non pode ir ao aeroporto e tal, e que quero ver. E tipo, bueno, e bueno, o que temos é que a muller é unha especie de artista da patinaxe, ¿vale? Que iso é algo que se debe levar moito en 2021, ¿vale? Pero que como que enche estadios, ¿no? O sea, hai xente que vai ao estadio a ver a esta muller facer patinaxe artístico. E nada, aparentemente non se levan mal, ¿vale? E isto, bueno, porque se divorcian, que podían seguir xuntos, ¿no? Pero bueno, non hai un trato, sabes? Hai un feeling entre eles e tal, ¿no? E, bueno, en algún momento ela suxírelle que está presa, o sea, que está cautiva de todos os que lle rodean, ¿no? Bueno, o seu xente, as súas maquilladoras, as súas non sei que, os seus abogados, bueno, como que teñen prisioneira. E entón, pois, o Joaquin Phoenix di, vamos fuxir, ¿no? Estamos aquí, intentamos fuxir e tal. E, bueno, isto sería un pouco, máis ou menos, a trama, os 10, ¿no? Digamos que sí que está prisioneira, pero bueno, todo esa xente vive dela. Entón ela quere retirarse, e entón nosotros digamos, pues ficarse nativa, ficarse sen traballo, ¿no? Se retira. E bueno, o sea, este é o enredo. Unha especie de drama romántico. Sí, drama romántico. E por que está ambientado no futuro?
ademais de, por esa historia que conta. A ver, non, podría estar ambientado en calquera outra época, realmente. Non, o sea, é unha decisión... Bueno, a ver, entendo por qué, ¿no? Entendo por qué, basicamente porque este filme non ten sentido, e entón Thomas Vinterberg entendeu que situado no futuro pues lle daba pé a meter como metáforas, alegorías visuais e tal, ¿no? Que non, bueno, que nen eran necesarias nen teñen, bueno, non sei, non é que en serio, filme tan pedante tan que desgracia. A ver, vamos falar de que 2021 vía este señor, ¿no? Este filme, e o que temos é que o mundo como que está nunha época de mudanza climática, pero de glaciación, ¿no? Que é máis frío do normal, ¿no? Pero que eso está aí porque é unha alegoría da distancia entre os humanos, ¿no? Cada vez estamos máis sós e tal, ¿no? Que máis? Hai xente que morre, o sea, todo o mundo morre, ¿no? Pero quero dicir, hai xente que morre sen máis, de morte súbita, ¿no? E entón é como unha especie de epidemia ou non sei que, e é do corazón. Metáfora. Que máis? Hai unha historia que é tan ridícula que bueno, da igual, que en Uganda a xente ten un problema e que comeza a voar. Sí. A xente comeza a voar. Vale. Pero contra a súa vontade, eles non queren voar, Sí. Depois hai outra cosa de 2021 que é curioso e que tamén ten a ver co feito de voar, que, bueno, sabémoslo pola personaxe que interpreta Sean Penn, que é o irmão do protagonista, ¿no? E que basicamente non ten ningún papel no filme. O único papel que ten é exercer como unha especie de narrador, de tipo que comenta cousas, ¿no? O sea, está falando co buzón de voz do irmão todo o tempo. O sea, que creo que fala con él 2 veces en todo o filme, ¿no? Durante todo o tempo está como enviando mensaxes ao buzón de voz pesado, ¿no? E entón fai reflexións filosóficas, ¿no? E claro, porque o amor debe triunfar e non sei que, e claro, todo o que digo é super relevante, teóricamente super relevante para o que está acontecendo. E bueno, que sabemos por este señor, ¿no? É que o tipo tiña medo a subirse aos avións, ¿no? E entón había un tratamento para combater o medo a subir aos avións, ¿no? Pero tomou tanto o tratamento que agora só podía estar voando, ¿no? O sea, que non se pode, o sea, que tiña que estar voando todo o tempo, ¿no? Non sei se unha metáfora, non entendí, directamente, non sei que quere decir eso, ¿vale? Pero bueno, aí, ¿no? Este é o 2021 que deseña It's All About Love, e isto é unha prevención, pero vamos, é como o sea, é unha prevención mal terrible, o sea, dicir, ten o que hai de destacable, bueno, a ver, eles non están mal, eles están nesa cousa, ¿no? Os actores, ¿no? Depois o que levou 3 premios os premios os Goya, os Mestre Mateos de Dinamarca, ¿no? Por todo o tema o que é a fotografía, a cinematografía, tal. Ademais que era o mesmo cholo, era un tipo con un nome impronunciable que ten un redondel encima, non sei que, o sea, non sei como se pronuncia eso, non o vou intentar. O caso que é todo por este aspecto técnico visual que, bueno, sí, está mal, pero o filme é tan pedante, o sea, bueno, é increíble que non é que non o entendas, é que estás entendendo todo o que está pasando, vale, todo isto, pero
pero como pode ser tan ruim esta cousa, ¿no? Non sei, historia moi tonta. Está dirixida por Paulo Coelho. Sí. Mira, vale. Aí este. Sí, como se dirixise alguén, así, ¿no? Tipo, en plan, filosofía das pesetas, sabes? Unha cosa moi, non sei, moi mal. E unha lástima, joder, porque os filmes que vin deste señor son todos bons, non non os vin todos, pero os que vin... Joder, e o elenco está moi ben. Porque, bueno, a mí Claire Danes me parece unha actriz bastante boa. Sí, non, eles non están mal, Logo, bueno, Sean Penn se dis que non sai, bueno, pois nada. Bueno, por certo, un apunte, o tema do nome de Joaquín Phoenix é Joaquín Phoenix, o sea, de Joaquín... Sí, porque o parecer... Sí, eso mencionar aquí, sí. Sí, non? Bueno, é que sí, os pais eran uns hippies da hostia. E, bueno, de feito, o irmán chamábase River, non? O sea, River. estaban vivindo, non sei, non me lembro en que país de, bueno, Latinoamérica e tal. Estaban nunha especie de secta de... Sí, decidiron poñerlle Joaquín, porque, non sei, sería un típico ali o nome, e claro, o tipo se queixaba, non? Decir, joder, os meus pais decidiron poñerme un nome que logo, cando fun para os Estados Unidos, ninguén sabía pronunciar, non? Sí. E, bueno, nada, era así un apuntamento. Bueno, pues Joaquín neste caso está... Bueno, o sea, que non destaca, porque tampouco o filme non lle dá para facer grandes cousas. Como os outros dous, esta muller igual ten un peso máis dramático ela, porque ela é que ten un peso dramático un pouco no rollo, ela que está presa, ela que está tal. E Sean Penn nada, Sean Penn sae como un demente ali no avión e fala todo o tempo. Non te puño de interés. Esto foi It's All About Love. It's All mira outro filme. Bueno, vamos atrás. Vamos ao ano 1995 e vamos falar dun clásico. Bueno, quer dizer, un filme bastante coñecido. A verdade que vin partes e tal e mal me lembro. Johnny Mnemonic. Vale, pois sí, este tamén tocoume a min. Nada, bueno, isto é que no ano 2021 pois hai unha especie de pandemia, non? Que a xente que se conecta ás redes pois digamos que teñen unhas doenzas, non? E collen unha especie de virus e entón está a sociedade diezmada, non? Morre moitísima xente por esta especie de virus. Entón as redes non son de fiar. Por eso hai xente como Johnny Mnemonic que son como memorias USB andantes, non? Entón, todo isto non comentei, está protagonizada por Keanu Reeves, dirixida por Robert Longo, que, por certo, este é o seu último filme. Ten un videoclip e pouco máis, a verdade é que non se prodigou moito. Bueno, pois iso, non? Ambientada no ano 2021 e tal. Que pasa? Que Keanu Reeves ten o seu cerebro, non? O sea, na súa cabeza pode levar certa cantidade de xigas de información. Ten que levar pois algo o duplo, non? Do que pode almacenar. Entón lle fan un rollo aí para que poda levar o doble, pero se non o descarga esa información a tempo, pois pode morrer tamén, non? Que pasa? Que esa información que non sabemos que é tan importante que de repente todo o mundo quere a cabeza de Johnny Mnemonic. Bueno, tamén no filme sae Dolph Lundgren, Udo Kier, Takeshi Kitano anda por aí, Ice-T, Dina Meyer, bueno, en fin, un mogollón de rostros recoñecibles, ¿no? Henry Rollins tamén. Bueno, a ver, que opinar disto? Non pasou, quero dicir, eu no seu día lembro de ver o filme e flipar, non me molara moito, a verdade. E o tempo espachurrou este filme dunha forma pero brutal, non? Pero ten ese rollo de que non podes deixar de mirar, non?
igual que con Reciclo, pois xa non sabes xa se mirar, te acabas mirando os pés en vez de a pantalla e tal. Aquí quedas hipnotizado por o que estás a ver, non? Porque é tan rocambolesco todo, non? Os decorados, os traxes que leva a xente e tal, que ao final, pois eso, te capta completamente, non? Pero bueno, a historia non é moi original. O guión, bueno, está basado nun relato de William Gibson, que é o pai do cyberpunk. El adapta, non? O seu relato, fai o guión tamén. Os efectos especiais, pois tamén o tempo non lle fixo moito favor. E bueno, eu teño que dicir que este verán sí que nunca lera nada de William Gibson e animeime a ler o Neuromante, porque pensei, joder, me flipa o cyberpunk, que digamos que como a novela, non, do cyberpunk, no que se dá comezo aquí e me pareceu durísima de ler, o sea, levei unha decepción, non digo que seña nin mala, nin que decir, a mí non me estiven por deixalo un par de veces, porque comeza moi guai, logo se pon a cousa chunguísima, logo mellora e ao final xa rematei o libro porque, bueno, me quedaban, non sei, poucas páxinas, non? Pero, hostia, me pareceu unha literatura durilla. Bueno, basicamente isto é moi parecido a Neuromante, non? O tema de entrar no ciberespacio, que é un término que acuñou, se non estou equivocado, William Gibson por primeira vez foi o creador do termo ciberespacio. E claro, ten todos esos momentos que están no ciberespacio, non? Como entrando en páxinas e movéndose por aí nese mundillo, hostia, durísimo de ver. E xa se o les, non? Nas descripcións que fai o tipo, bueno, que é un rollo ultra psicodélico, vamos. Keanu Reeves está, bueno, sobreactuadísimo, seña, é un tipo que eu lle teño moitísimo cariño, me parece ultra carismático e tal. Aquí nos 90 pois igual non foi o seu mellor momento tampouco como intérprete, que non me parece a hostia tampouco agora, non? Pero sí que, non sei, igual por ese cariño, non? Que se lle colleu. E nada, bueno, o filme penso que é unha prevención, o filme é máis ben malucho. Sí. O que sí, hostia, o Keanu Reeves é como un icono xa do cyberpunk, non? Entre isto, Matrix e agora o videoxogo de Cyberpunk 2077 e tal, es que está en todas estas historias, o tipo. Entón, bueno, é un filme que, de verdade, queda hipnotizado vendo de novo, pero é máis ben malillo, non? A todo isto, bueno, é horrible, sí, te está... O 2021 ten... Pois nada, imagínate. Ten pens humanos, ten delfíns pens, Sí, bueno, é unha sociedade rollo Blade Runner, pero cutre, suburbios, cousas que arden tamén en descampados, ricachóns vivindo en macroedificios, non? Corporacións, farmacéuticas e tal, non? Bueno, xa con spoilers e todo, o que leva, digo, non? O que leva a información que leva na cabeza Keanu Reeves, pois é a solución a ese virus, non? Que anda a matar a xente, entón claro, por iso vai todo Dios detrás del. Bueno, cariñosa prevención, digamos, pero prevención, o filme malo. O chuche, sí, mira, é unha chuche, sí. Bueno, pues nada, Johnny Mnemonic, chuche. Sí, é durísima de ver, la verdad. Non fai moito tamén, é terrible, pois é longuísima, bueno, eso moi, te acordo. E aparte, joder, que o tipo está desaforado aí. Hai momentos que está berrando, queixándose, non? O feo, me cago tal, que isto me pasa... Bueno, moi, non sei, sobreactuadísimo o tipo. Bueno. Pois, falando de chuches, agora temos que facer un salto atrás no tempo, até 1988, para falar de The Sisterhood, que foi traducida no español, digamos, a Guerreras, año 2000. Mas que non vos engano o título, que é 2021. Nada, este é un filme dirixido por
Sirios de Santiago, que é un señor filipino, ¿no? E nada, aquí no reparto están Rebecca Holden, Chuck Wagner, Lynn Holly Johnson, Barbara Patrick, etcétera, etcétera. Aí va. Creo que en xeral non pasaron a historia. Ya estou a ver o póster, é increíble, vamos. Sí, de feito é o máis destacado, digamos. A ver, de que vai The Sisterhood? The Sisterhood vai, bueno, pues dunha tipa, Lynn Holly Johnson, o sea, este é o nome da actriz, non me lembro como se chama esta muller na ficción, pero vive nunha especie de comunidade que vive entre a chatarra e tal, porque todo isto non vos expliquei, pero 2021 é posterior a unha guerra nuclear que houve entre Estados Unidos e a URSS. E entón todos viven nunha especie de sociedade que é unha mistura entre Mad Max 2 e Conan, vale? O sea, é unha especie de posapocalíptico rollo Mad Max, pero con temas de espada e luxería, ¿no? Bueno, pues esta vive ali, é unha chatarra e non sei que, non sei cuántos, ¿no? Ela ten un poder, digamos, un don, que ten un falcón e entón se comunica con él, ¿vale? O sea, fai como cetrería, o sea, leva no brazo e mira por aí a ver se ven alguén, ¿no? Entón o halcón, oye, vai e volve e lle di cousas, ¿no? Pero que só entende ela, que ten poder. E entón todo o resto son como machirulos, ¿no? Porque a todo isto na sociedade futura posapocalíptica, ¿no? Digamos que o patriarcado está como a tope, ¿no? O sea, está moi on top, ¿no? E nada, resulta que hai unha comunidade de bruxas, chamanlle bruxas, que son mulleres con poderes, ¿no? Que están por aí polo deserto e non sei que, e todo o mundo as odia porque son mulleres liberadas e empoderadas e tal. E, bueno, ten frecuentes conflictos aí con os lugareños, que son como unha especie de white trash, ¿no? E entón, pues, bueno, pues un conflicto destes, os maus, ¿no? Collen, van á vila onde está esta muller do falcón e matan a todo o mundo e matan os seus maus pequenos. E o irmão pequeno lle di, por que non te unes as bruxas, que tes poderes, non sei que, ¿no? E era en plan, come a ver, porque as bruxas son mulleres, tú que faz, non vai cuidar de ti e tal, ¿no? E me da igual, porque non sei que, e tal, un cativo, ¿no? Ese cativo morre, ¿no? E entón, bueno, a tipa desamparada e non sei que, pues acaba contactando coas bruxas. E entón, bueno, pues unese as bruxas, son super guais, e todas se daban moito ben e tal. É unha especie de antecedente, de algún modo, a Mad Max Fury Road. Porque, a ver, en Mad Max Fury Road non hai o tema dos poderes, pero sí que está o tema das mulleres, que puxen dos tal. Pois, bueno, pues de algún modo podría ser, ¿eh? En cada caso, son atacadas por estes machirulos e non sei que, e secuestran a unha das bruxas. Cada unha ten un poder diferente, o sea, non coinciden en poderes. Entón, a que secuestran ten a capacidade de curar. Tes unha ferida, pois te pon a man, aparece unha luz super mal feita, azul, a man, e desaparece. E nada, pois, como é unha irmá e tal, pois vamos todas vamos un batallón e tal, e vamos a rescatarla, ¿no? Dos machirulos. Quen a secuestra é quen matou o irmão da señora do Falcón, que non é un tipo con mal fondo, ¿no? O sea, de feito matou accidentalmente a irmão, non quería matarlo. Digo, igual, o objetivo todo louco e tal, e me llevo con a espada desta de Conan, que morreu. E entón o tipo está como en plan, para que tanta guerra, ¿no? Por que non? Bueno, foi así, ¿no? E nada, e entón é pues, unha persecución que fan esta escuadra de bruxas aos machirulos que teñen secuestrada esta muller, ¿no? Que
que teñen secuestradas máis bruxas, ademais, van un castelo de uns cuantos. E, bueno, isto é unha prevención, pero... Sí. Aí... Sí. Isto, ademais, sabedes o Deus ex machina, non? Porque é unha cousa que non se debe facer, non? Nunca... O sea, porque non é unha cousa que se debe evitar, non? Bueno, pues o señor este filipino non sabía e o fai 2 veces no mesmo filme. Bueno, terrible. Unha cousa demencial. Film exploitation, máis filipino e tal. O sea, é norteamericano, ¿no? Produce norteamericanos, outros son norteamericanos, pero está rodado nas Filipinas e o director filipino e tal. Pues, mirei a ver se había alguma curiosidade do filme, pero só encontrei 2 realmente. Unha é que a protagonista, Neil Holly Johnson, cortou un dedo de un especialista con unha espada. Hostia. Sí, é dese tipo de filmes, ¿vale? O sea, este tipo de filmes nos que os especialistas morren ou se cortan a cabeza ou tal. Bueno, este perdeu un dedo. En serio, unha espada que ademais era de... non era unha espada de verdade, era unha espada de teixeira, vamos. Pues lle cortou un dedo. E depois é a única personaxe que leva calzas vaqueiras, leva jeans, ¿eh? O todo o resto van vestidos tipo entre Mad Max e He-Man, ¿vale? Xente con cosas metálicas non sei que, ou xentes vestidas como eso, como Skeletor e esta é a única que leva eso, ¿no? E isto ten un sentido porque resulta que este señor Cirio Santiago, Cirio non sei cuantos, pues traballaba para Levi's, ¿no? Entón dicía, se vou facer un filme, vou facer product placement, ¿no? O sea, simplemente as calzas por onde sexa. E entón, pues, claro, contrasta moito porque decías tú, a ver, non é un filme que hipersexualice moito as mulleres, pero sí que aparecen así como, bueno, e esta, pues, leva Levi's aí, pues, bueno, pues é por esto, é porque o tipo quería vender Levi's, ¿no? Así que eso, é a única que vai con jeans. A ver, non sei, o 2021 que describe, pues, un pouco que falei, ¿no? Sociedade acabada, Estados Unidos está dividido con varias áreas e tal. Unha cousa que visitei en medo, os norteamericanos. Xa houve máis filmes que vin esa historia. Eso está como Estados Unidos non existe, non existe como tal, territorio do oeste, territorio non sei quantos, Estados Unidos. Sí. Bueno, estiven a mirar agora en Film Affinity a filmografía do tipo este, bueno, que é extensísima. Sí. Ten o último filme que ten de 2005 Bloodfist 2050, para cando fagamos o especial 2050 era isto, pois xa te toca a ti. Correcto. Pois este señor, o Cirio Santiago ten ademais todos os filmes que gravou son todos filmes de exploitation e tal. Eu creo que ademais tiña relación con Roger Corman e tal. Roger Corman rodou varios filmes tamén en Filipinas, non sei que, era como intermediario. E pois vou facer Blaxploitation, Woman in Prison, todo que había de explotación, pois tal. E isto é un pouco tirando un pouco do éxito de Mad Max, e sobre todo creo que da segunda. O sea, estéticamente parece máis po segundo. Nada, pois eso, o 2021 os Estados Unidos están desfeitos e o mundo entendes que tamén por unha guerra nuclear, e a xente vive como nunha especie de medievo no que ainda sobreviven algunhas armas de fogo e vehículos tal, non vin aquí ningún tipo de establecimiento de Repsol ni nada, o sea, como cargan eso. Bueno, tamén hai que decir que sobrevive algunha base militar abandonada e tal, que casualmente as nosas protagonistas encontrarán, sabes?
nun tropezo e tal. O sea, o que decía antes, o Deus Ex Machina. E nada, iso é como un futuro medieval, mesmo. Con bruxas, con espadas, non sei. A ver, eu creo que chuche, eu creo que se a ves en plan chuche, sí que te fai un pouco de gracia, pero que eu a vin como totalmente sereno e sin min compañía e me parecer, digo, isto non se acaba nunca. E entón, bueno, pues, regular. Pois nada, isto foi The Sisterhood, a sororidade, e tócame falar da última, que xa nos temos que ir como 2 décadas atrás, ao ano 1969. No pasado de 2020 era isto, tocou a ti a viejuna, pois agora son eu. Moon Zero Two. Moon Zero Two, bueno, filme británico, sesenteiro a muerte, dirixido por Roy Ward Baker e bueno, escrito, producido, non sei que, por Michael Carreras, ¿no? E os actores son... Quen son os actores? Non sei. James Olson, Catherine Shell, Warren Mitchell, Adrienne Corry, Ori Levy, bueno, actores británicos da época e tal. Quer dicir que este é o único filme futurista da Hammer, ¿no? O sea, finalmente a Hammer pasa por aquí para un filme futurista, que foi o único que fixo, e este é, digamos, o único detalle que encontrei en IMDb. O sea que pasaría a falar directamente do filme. Bueno, o filme fundamentalmente sigue a un piloto de naves que sempre vai acompañado con un enxeñeiro, non sei que, vai nas súas viaxes con él e tal, que o enxeñeiro danse o entendín, porque eu vin o filme este directamente en inglés, porque non había de xente. Danse entender que é como o soviético, vale? E entón eles dous levanse guai, son amigos e tal. E entón o tipo este anteriormente, se non entendí mal, era un explorador. O sea, o tipo ia en foguete e tal, e descubría sitios, foi o primeiro home en pisar Marte, e nada, e agora está como na Lúa, porque xa non, chamalle corporación, debe ser o goberno e tal, pois xa non aposta pola exploración espacial, senón que aposta pola colonización directamente da Lúa, o sitio que ten máis seguro e tal. Entón, mesmo ten unha cidade construída ali que se chama City Moon, ou así, a Lúa, pero que na Lúa hai como máis asentamentos, hai un asentamento mineiro, apostado, non sei que. E entón, estes o que fan é un pouco de trappings, non? O sea, coñen a súa nave e tal, non sei que, e pillan como restos que encontran no espacio. E depois volven a Lúa e tal. E, bueno, pues, este está liado como con a xefa de policía da Lúa, o protagonista, que di que lle vai retirar a licencia porque é un kinky, non? Do espacio. E o tipo diga, porque eu non quero ser piloto de pasaxeiros, non quero facer todos turísticos, pero explorar, son un aventureiro, un espírito libre e tal. Bueno, en cada caso, por ali chega unha rapaza así, super bonita e tal, que lle di que perdeu o irmão. O sea, que o seu irmão era mineiro e que estaba non sei se forma da Lúa e desapareceu, non te contacto con él e tal, non? E entón ela lle digo, podías ir a mirar eso, a ver se pasa e non sei cuantos, non? E eu tipo, non sei, porque bueno, tal, non sei que, tal, bueno, mira. O caso é que aparece un antigo piloto que lle paga por facer unha viaxe para conseguir que un asteroide que pase perto da Lúa caia na Lúa. E entón, bueno, pues el acepta porque ademais lle van retirar a licencia, non vai poder voar ni nada. Bueno, pues sí, vamos a tratar e tal.
E todas estas dúas historias acaban coincidindo en algún punto, ¿verdad? Demora bastante que coincida. Pero sí, básicamente, bueno, pues eso, consiguen desviar, digamos, o asteroide para que vaya para a Lúa, para a parte oscura, hasta que non lle dá o sol. E cando volve, pues, di, bueno, vale, vamos a buscar a todos máis. E as dúas cousas están relacionadas. Este é o asunto. 2021, bueno, pues hai asentamentos na Lúa permanentes, humanos, hai turismo, hai unha sala de festas con bobos da época, digamos, xente con aspecto de mod, a beber cousas raras, fuel de la Lúa, non sei que movidas. É moi como os supersónicos ou algo así. Sí, como un rollo super retro, é como eso, como, non sei, non como xente de estética Austin Powers, pero na Lúa. Que guai. Esa parte está guai, esa parte está chula. Devo dicir que o filme remontou, me está parecendo un peñazo, pero, bueno, hai un momento que remonta, porque é máis aventureiro, máis, bueno, acaba tendo algo de acción, moi pouca, non? Pero tal, porque no inicio, un petardo de filme, están falando todo o tempo, hai actuacións musicais que non veñen a nada, sabes? Non é un musical, pero como están no hotel e tal, pues hai rapaces bailando, vestidos de astronautas. Hai gogós selenitas. E nada, bueno, ten unha intro moi chula, que son como, lembra un pouco a Pantera Rosa, Pantera tal, que fan así como unha animación de dos astronautas, un soviético e un norteamericano que se pelean, non sei que, ¿no? Eso está chulo tamén. A trilha sonora está moi guai, música dos 60, bueno, moi rollo Goldfinger, moi e tal, ¿no? Pero a historia custa un pouco, custa un pouco de entrar. Eles están ben, os actores, non creo que esteñen mal. Non era moito a destacar, xa digo que eu ia directo para un Film Affinity e, bueno, ao final foi un 3. Bueno. Remontou aí un pouco. Acabo de mirar que é o director de Dr. Jekyll and Sister Hyde. Ah, sí? Sí. Oh, mira. Bueno, moloume máis, Dr. Jekyll and Sister Hyde. Está bastante mellor. Bueno, non sei, isto poría unha prevención. Con certa lástima, porque hai un momento que parece que é remontado. Pero sí. Pero porque poría como chuche, realmente. Porque é un filme que se deixa ver se vas con unha actitude un pouco máis descontraída e tal. E nada disso, pues 2021, que comentei, bases na Lúa e pouco máis. Se explotan a nivel de minas e non sei que. E iso, e a xente ten unha moda moi sospeitosamente parecida dos anos 60 en Londres. Así que, bueno, só temos unha recomendación. Sí, non? Que estaba pensando, hostia, eu un par de chuches soubo por aí, todo prevencións, menos a de Miguel, non? Sí, a recomendación foi a de Siquimafia. E a no guau. Bueno, pues habrá que mirar esa, porque vaya castigo. Bueno, parece ser que o ano 2022, o que será 2022 será isto, parece que ten pinta de ser algo máis entretido. Sí, eu estive a mirar que había para o ano que ven algún filme interesante. Así que, bueno, a ver se temos sorte aí, que nos collaremos aí polos filmes guais. E nada, non sei se queres comentar máis dos filmes que vistes, tal. No, bueno, pues entón vamos directamente ao bloco final. Coidado, ouvinte descoñecido. Estás a piques de entrar no Valeiro Perfecto. Un espazo onde a fantasía e a ciencia ficción viven dun xeito único, analítico e velo. Bruxos, robots, visitantes de outros mundos, cartografías imposíveis. Aquí sí hai dragóns. No Valeiro Perfecto viven todos eles.
un falangullo de A que cheira papá. Desexa saber máis? Bon, estamos de volta xa no bloco final, no bloco de despedida deste programa octavo da terceira temporada de Mal de Ollo. Levamos todo este programa pues, tendo recomendacións, mails, prevencións. Así que, bueno, tampouco non vamos a facer este último bloco que nos facemos sempre. Entón, simplemente vimos a despedirnos un pouco sen máis e decirle que vamos falar no próximo episodio, bueno, que me toca a mí. Entón, que nos tes preparado? Vou vos propor un dilema entre tres opcións. Ok. Slasher, ¿vale? Sesión dupla o filme de terror cósmico. Cósmico tipo Lovecraftiano, ¿no? Joder. Que vos pido cuerpo? Eu a min, pois eso, quizáis por falar últimamente, bueno, eso sobre Black Christmas e tal, pois quizáis un slasher bo. Un slasher bo? Que xa fai que non. Tú que dices, Churi? Pois mira, eu estaba pensando o contrario, de igual levamos ao tema de slasher. Levamos moito slasher. Un par tal, entón o de horror cósmico a mí me mola, pero tamén tiña moita curiosidade por a sesión dupla esa. Sí, entón, que será? Entón estou en Sasquatch. Pues, non sei. Sí, tamén teño curiosidade eso por o Cosmic Horror. Sí? Sí, vale, por mí, sí. Cosmic Horror. Venga. ¿Sí? Sí. Vale, perfecto. Bueno, pues esto é como un 2-3. Agora abrimos a caixa e a ver o que hai. Cosmic Horror. Bueno, pues o resultado é L'Aldilà, de Lucio Fulci. Ah, perfecto. Tamén coñecida como E tu beberai nel terrore, ¿vale? O sea, eu aposto porque chamemos así, porque ese é o título que mola. E nada, filme, bueno, clasiquísimo de Lucio Fulci. É terror cósmico, pero non é de Lovecraft, o sea, non estaba sendo... Xa. Lucio Fulci. Bueno, pero guai, xa tiña ganas de que volvera Fulci por Mal de Ollo. Perfecto, pois repite a primeira vez que repite Fulci. Penso que sí. Sí, pues mira, pues Fulci primeiro que repite. Recordo guai porque son como super fan. Que nada, que L'Aldilà di Villon e tu viverai nel terrore. Para o capítulo 9. Que máis dicir? Bueno, que parabéns a John Carpenter, que está de aniversario. E pues máis, simplemente xa lembrei antes que estamos en Twitter, en Facebook, en Instagram, en maldeollo.gal, en Letterboxd, en podgalego.agora.gal e non sei, seguro que me deixo algo, porque estamos por todas partes, así que comentade. E nada, un abrazo a todos e todas, vémonos próximamente. Vale, vémonos, eu espero xa non estar confitado para a próxima e estar aí con vos, por Dios. Vamos aí. Piquiños. Ustedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.